Comezamos cunha lamentable nova acontecida a última hora do domingo en Ribeira. Un mozo de 22 anos faleceu ao ser arrastrado polas correntes na praia do Vilar. O rapaz foi rescatado polo pesca Un e trasladado ao hospital do Barbanza, onde intentaron reanimálos en éxito. Un mozo de Santiago de 22 anos, Fernando Recluso Muñoz, faleceu esta noite no Hospital da Barbanza logo de ser rescatado da auga na Praia do Vilar polo helicóptero Pesca Un. O rapaz estaba desfrutando cunha amiga dun día de verán na Praia do Vilar. Arredor das oito media, cando os socorristas remartaran a xornada laboral, decidiron darse un baño. Os dous mozos foron arrastrados pola corrente, porán a rapaza logrou sair. En canto se deu o aviso do acontecido, os socorristas volveron á praia, pero non lograron atopar o rapaz, polo que se solicitou a xuda de salvamento marítimo que enviou unha embarcación e un helicóptero. Precisamente foron os gardacostas do Pesca 1 que nes avistaron ao mozo sumersido a tres ou 4 metros na auga, lograron recuperalo e de inmediato o trasladaron ata o Hospital da Barbanza. Un fallo na coordinación do operativo e as circunstancias do momento obrigaron aos tripulantes do Pesca Un a trasladar ao mozo en volandas dende a pista de aterrizaxe ata a zona de urxencias. Ao aparecer o helicóptero chegou co rapaz directamente ao Hospital da Barbanza e ao ver que non se atopaba a ambulancia ao pé de pista, como soe ser habitual, os ocupantes da nave decidiron non perder tempo e trasladar ao mozo en volandas ata urxencias. O persoal de urxencias tratou de reanimar o mozo durante dúas horas, sen éxito. O rapaz falecía preto das 12 da madrugada. Mais sorte tivo un bañista na praia da Catía, en Aguiño, que foi rescatado polo socorrista preto das dúas da tarde. O home, un veciño de Ames e 75 anos e que responde as iniciais VMT, estaba dándose un maño cando ao parecer se atopou indisposto. A súa dona percatouse de que algo lle sucedía e deu a voz de alarma. O socorrista, tras a calo da auga, practicou a manobra de reanimación coa axuda de unha enfermeira que se atopaba na praia. A Toreal desplazáronse o GAEM e a policía local de Ribeira, tamén un helicóptero do 061 que trasladou o home ata o Hospital Clínico de Santiago logo de ser estabilizado.